Francisco Santalla, era unha persona, para min, moi entrañable. Era unha persona que sempre che tiña un sorriso na boca, sempre unha boa palabra. Santalla sempre desbordaba alegría e vou facer. Santalla era as relacións públicas. Santalla conocía a todo o mundo, que a festa que íbamos era universal. A onde fóramos, o apellido Santalla, o nome Santalla era famoso, o sea, nos sentíamos, arropados pola xente, non? Porque éramos, rapaces de Santalla. Era un tío moi enérxico, Santalla, porque mira que dábamos alboradas, andábamos, e a veces nos cansábamos, e él viña a costa para arriba soplando tan tranquilo, con 70 e pico de anos, señor, dicindo, pero este home... Santalla era un home que levantabas a mañán, agora xa de vello, levantabas a mañán e facía un recorrido máis de 10 km ou 11 km cada día. Iba sempre a Vila García andando, baixaba por Rubiáns todos, e logo volvía a andar hasta todos. E dicía que era un dos secretos da longevidade da súa forma física.